Hola, buenas tardes. A volta, actividade normal nos colexios e toda a actividade social que o rodea e hoxe o noso titular de portada nun día no que a educación centra boa parte da actualidade. Moitos dos escolares que voltaron hoxe ás aulas para ano con libros de texto prestados. Este ano, unha gran maioría de asociacións de pais organizaron nos colexios os chamados bancos de libros. Cada familia entrega os que non precisa para recibir os necesarios para o curso. Estes días, en algúns centros, aínda están a entregar os libros aos alumnos de secundaria que comezan as clases o lunes. Dos colexios e institutos de Galicia, este ano os pais dos alumnos organizaron un banco de libros. Trátase tanto de doar libros como de leválos prestados para aforrar cartos en tempos de crise. Esta mañá achegámonos ata o Instituto Rafael Dieste da Coruña, onde puxeron en marcha esta iniciativa por primeira vez. Este local é o da APA do Instituto Rafael Dieste da Coruña. Acó entre xuño e setembro, os pais de alumnos entregaron en doazón 550 libros. Houve 115 familias que solicitaron préstamos, algunhas por necesidade, outras porque pensan que reutilizar é o razoable. Nos momentos de crise é cando as iniciativas populares, a creatividade, ten que aflorar con máis razón, vale? Non podemos esperar. Temos que empezar a traballar, temos que movernos. A verdade é que é fenomenal, porque hai xente que os necesita e podendo aprovecharlos, está moi ben. Esta mañá pasaban recoller material os pais ou os alumnos que acaban de aprobar en setembro. E a forro, falaban na APA que 550 libros a unha media de 30 euros cada un é cuestión de botar a conta. A mí pareceme perfecta, de verdade. De tratar como están os libros, de caros. A ver, e como está a economía e as familias, que facemos? O quitamos de un sitio e poñamos de outro. Entón, o que hai que facer é buscarse a vida. Eu, por exemplo, fixo os estudios todos en Inglaterra, ali nunca houve que comprar un libro para nada. E aquí increíble, increíble. Encima de ser obligatorio nos obligan a gastar uns cartos que hai xente que non pode. Eu entendo que non pode, imposible, non sei como vamos a acabar aquí. Esta iniciativa adoptouse por primeira vez neste centro e moitos outros tamén. O que xa ven de vello é o intercambio entre individuais, é dicir, pasar os libros duns compañeros a outros como se fixo toda a vida.